Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía de Carlos García Vieito, que é responsable do campus de Compostela, dos comités abertos, de Antonio Balseiro, que é presidente de Independentes por Políticas, e de Iván Rodríguez, que é membro da Liga Estudantil Galega, pois analizando a situación da Universidade Compostela e tamén pois analizando as propostas, as que coñecemos, dos reitorables dos dous catedráticos que se presentan ás eleccións do vindeiro día 25, Antonio López e Juan Viaño. Quedámonos falando dos recortes, dicían os reitorables hai unha semana aquí no cara a cara que mantiveron en Correo Televisión, que xa se foi todo o austero que se podía ser e que xa apenas hai marxe para forrar. Non sei se vos concordades ou non, isto vos o sufrides a diario, pero teredes seguro unha opinión moi clara ao respecto. Mellor tedes algunha suxestión que facerlles os reitorables. Pode ser máis austera a universidade do que xa é? Personalmente moléstame que cando se fala de recortes se utiliza a palabra austeridade. De austeridade ten pouco, non? Austero son eu e o noso programa tamén é austero, pero estes son recortes selectivos que de austeridade teñen pouco. Creo que cando falamos de recortes hai que falar un pouco os recortes da propia USC e os recortes que veñen impostos de fora e que Casares lles abreu a porta e os deixou pasar sin maior problema. Por exemplo, a taxa de reposición do 10% que é dramática e insostible. Bueno, contra esa taxa están tamén os dous reitorables, non? Sí, está un pouco moi contundentemente polo que vin, pero sí, están en contra. Despois de dentro, por exemplo, temos o servicio de reprografía, que se desmantelou completamente, xa era un contrato con unha empresa privada, agora segue sendo, despediron a máis da metade das traballadoras, reduciron moitísimo os postos de reprografía na USC e agora están completamente externalizados, que lle chaman. Eso, por exemplo, son as situacións que se viven tamén, recortes orzamentarios, despedimentos en investigación, durante a legislatura de Casares a penosa e lamentable xestión das mellores cabezas investigadoras deste país, como foron os Parga Pondal, que os despediron a todos, podendo non facelo, porque se ofrecían, creo que algunhas contratacións que Casares decideu ignorar. Antonio Carlos. Bueno, yo creo que recortes en esta situación hay que hacer, quiero decir, es inevitable, no podemos pretender aumentar ahora incluso el gasto. El problema, que es un poco lo que dicen ellos también seguramente, es dónde hacemos esos recortes y cómo los hacemos, evidentemente. Yo sinceramente lo de la reprografía seguramente no estoy muy de acuerdo, porque prefiero centralizar el sitio donde se hacen las fotocopias y que lo lleve una empresa privada a través de un concurso que a lo mejor haya que echar a investigadores de la universidad. Entonces, postos a elegir, claro. Telo claro. Lo ideal sería aumentar el gasto, digamos, ¿no? Y que tuviésemos recursos de sobra para todo, pero es imposible. Algún recorte hay que hacer, entonces habrá que ver dónde se hacen esos recortes y qué será lo que menos afecte a la universidad. Entón, postos a elegir, escollemos unha xerarquía de traballadores e os investigadores están moi por encima das traballadoras de reprografía, que importan menos, y despedímolas y facemos un servicio privado. Pero, vamos a ver, yo no hablé de despidos, hablé de centralizar el servicio. Quien luego trabaje en ese, quiero decir, por esa regla de tres también estamos discriminando al investigador que no elegimos frente al que elegimos. Elegir siempre hay que elegir algo. Entonces yo personalmente creo que será mejor fomentar y destinar recursos a investigación y a lo mejor pues dejar en manos de una empresa privada la reprografía. Pero bueno. Cando se fala de recortes na universidade, que na universidade sí que vexo poucos recortes como estudante, non? Porque os estudantes, mentras estamos estudando, os recortes veñenos desde o Ministerio, máis que dentro da universidade. Cando nos centramos máis en xeral, é o que apuntaban os meus compañeros de que, bueno, os investigadores, profesorado que non é contratado, que estaba bótano, pois sí é onde se ven. Eu, máis que recortar, eu vexo encarecemento de todos os servizos. O servizo de reprografía foi externalizado, pero o problema é que se cobran máis. É dicir, non, ainda que eu vexo negativo que se externalice, que despidan a xente, como apuntaba, encarecen o servizo. E agora, por encima, poñenos en cada centro unha fotocopiadora de sírvase usted mismo, non? Para un pouco un McDonald's a nivel fotocopiadora. É así, non? Por iso eu vexo máis que un recorte, eu vexo un encarecemento de poder estudar. Ti necesitas apuntes que iras ou non, tens que ir a un punto onde o profesor te está deixando, que tamén están vulnerando o de subir todos os apuntamentos aos campos virtuais que por norma teñen que facer e non o fan. É dicir, son moitos máis problemas, non? E por iso... Son problemas que veñen do mesmo, ao final.
Sí, sí, É sí. dicir, se ti privatizas servizos, pois Claro, o claro. prezo non o poñemos nós. E aí é cando se goberna en contra dos intereses do estudantado e cando eu, por moita bolsa que reciba e por moito que me paguen a matrícula, teño que pagar un pastón en apuntes. E se teño que ir afora, e se teño que ir a unha empresa privada, vanme sair máis caros. Un pastón canto pode ser? Un pastón canto pode ser? Unha burrada é que, por exemplo, ti vayas a unha fotocopiadora normal e por un libro mellor un pouco gordiño, pois a mellor chegas a pagar 7 euros. Ti vas a un punto da empresa esta que está na universidade contratada, ou subcontratada, e poden che cobrar 30 euros. Eso non ten sentido ningún. Non che poden cobrar casi 10 céntimos por fotocopia. Bueno, Non pois é sí, así. pois sí que é un pastón, efectivamente, non? Sí que me parece un pastón. Bueno, falando de cartos, falando do financiamento da universidade, da débeda da universidade, é a principal preocupación dos dous reitorables, é a principal preocupación tamén da universidade, supoño que tamén vos lle dades a dimensión que ten, non? Vos, claro, obviamente non teredes ningunha receita máxica, evidentemente, non? Pero como credes que se tería que afrontar toda esta cuestión económica que vai ser o primeiro gran reto que teña o novo reitor e o equipo reitoral? Digo, porque... A ver, a mí non me convence moito as ideas que postulan. Os dous salientan Por exemplo, sí. que hai que buscarse financiamento fora do público. Hai que buscar sabidas, sí. Hai que traer cosas de fora, financiamento privado. Eu sempre que penso en financiamento privado, unha empresa non vai dar cartos porque sí. É dicir, detrás hai uns intereses. E vémolo agora, por exemplo, coa sede bancaria Banco Santander, donde empezou sendo un pouco axudamos a universidade a financiala e agora case é obrigatorio que te abras unha conta bancaria se entras na Universidade de Santiago. Iso é o que ven detrás. Viaño creo que resaltaba crear un mecenado. Falaba de mecenado, sí. Iso tamén ven detrás. Un mecenas, bueno, caritativo pode ser hasta un punto, pero hasta financiar unha universidade, eso trae intereses detrás. É dicir, toda a empresa que queira financiar a universidade é por un propósito, non porque sexa caritativa. Pero dá a sensación de que tampouco hai moito máis camiño. Claro, evidentemente, ao falar de financiamento, esta xente non vamos a negar que por moito proposta que teñan, que non a teñen unha man atada á espalda. Pero nos apostamos polo financiamento público simplemente porque non se pode entender de outra maneira. Porque as demais opcións, que a min se me ocorren e non son economista, nin moitísimo menos, son a venta de patentes, que son esmolas comparado co presuposto total da universidade, e despois vender a investigación a empresas privadas. E se vendemos a investigación a empresas privadas, vamos a ter liñas de investigación marcadas dende fora, e os investigadores que levan un traballo moitísimo máis de fondo, por exemplo, un pequeno investigador da propia facultade de Viaño, de Matemáticas, por poñer un exemplo, que non vai a dar beneficios inmediatos, non pode investigar. E a min son a parte do público é o que se me ocorre. Entón eu aposto outra vez por confrontarse ou negociar, polo menos con moita máis contundencia coa Xunta para mellorar o financiamento que é insostible agora mesmo. Antonio, ti defendes máis o financiamento, a busca de recursos fora? Sí, evidentemente también estoy de acuerdo en que hay que negociar y buscar una manera de financiarse públicamente, pero en principio no veo nada negativo en que a lo mejor una empresa financie, quiero decir, y no nos engañemos, o sea, es algo egoísta, es lo que decía él, que una empresa financie la universidad es porque hay intereses, evidentemente. Pero é que a unha empresa non se lle pode pedir outra cousa tampouco, claro, non? Pero es que ou, bueno, quizás aí que a de una sentides, empresa... supoño que vos, pero logo Claro. falade, sí. Hay intereses, evidentemente, pero es que quizá lo que a la empresa le interese es tener un buen cuerpo de gente formada que luego poder contratar, una serie de investigadores que puedan traer nuevos inventos o nuevas formas, no sé. Entonces son intereses que son egoístas, digamos, benefician a la empresa, pero es que nos pueden beneficiar a todos también. Y si esa es una manera de financiarse, yo desde luego no lo veo nada malo tampoco. A ver, o que queirades, Carlos e Iván. Eu, aparte de que, bueno, se intente buscar os cartos por empresas privadas, eu tamén creo que se crea unha cultura empresarial. Como única salida imos ter pois traballar nunha empresa privada, o público, pois a mellor xa non é un bo negocio, por decirlo así, xa non estou tan interesado, e crease esa cultura de casi sumisión. É o que se apuntaba antes, de casi chegar a empezar a traballar como becario e xubilarse como becario. É dicir, iso non se pode chegar a facer.
Antonio non o ten tan claro, Antonio... É a cultura que se quere crear e o que se está vendendo incluso dende o goberno mesmo e incluso dende o ámbito internacional, de que a empresa é a única salida, pero que as empresas creban, non? É dicir, non creo que se apostar seguro. E eu creo que se debe fomentar as universidades dende un financiamento público é para crear unha sociedade mellor, non para enriquecerse a un mesmo ou a unha empresa económicamente. Por iso, si eu entendería, por exemplo, que alguén estuvera interesado en axudar económicamente a unha universidade, a un colexio, un instituto, o que sexa, pero sin sacar un proveito, polo ben da sociedade, como se pode facer un plan de cooperación que se fai internacionalmente, pero a realidade é que é buscar un proveito. Vexo complicado, non? Ese panorama que pintas un pouco idílico, non? Pero lo veo utópico. Un pouco utópico. Estaría muy bien que todos estudiásemos para investigar y para dedicarnos a enriquecernos personalmente, pero tenemos que trabajar también, no va a quedar otra. Entonces, buscar un equilibrio quizás sea lo mejor. Es decir, que una persona busque su trabajo y busque ganarse la vida y consiga un contrato a una empresa, no tiene por qué ser excluyente a investigar, a enriquecerse y a que cada día tengamos más conocimiento. Yo creo que es compatible totalmente. Esa cultura non de empresa, por decirlo así, de que é a única salida e vamos a facer un mestrado para xa entrar nunha empresa de cabeza. Eu creo que eso non é a saída que se debe ter en mente. Pero tampouco non vexo necesario ir por aí, é dicir, se ti é unha empresa privada que enche marca as tiñas de investigación, é tan idílico dicir que a universidade é un templo puro do saber que é completamente mentira, como dicir que as empresas privadas buscan novos inventos para o futuro, novos investigadores, novas caras, é dicir, as empresas buscan beneficio inmediato e os investigadores son traballadores dos que se obteñen beneficios, é dicir, non hai máis. El beneficio de las empresas puede venir precisamente por la investigación y por los investigadores. Claro, pero para min ese é o problema. Son egoístas, para min ese é o problema. Buscan su beneficio. Cando o beneficio non ten por que vir inmediatamente, cando un pequeno investigador pode tardar 20 anos en desenvolver unha patente, que empresa privada vai querer iso? Las farmacéuticas, por ejemplo, las patentes de nuevos productos farmacéuticos suelen tardar en desarrollarse 20, 30 años. Un bo exemplo de investigación ao servizo das maiorías sociais, as farmacéuticas, é que casi es un ejemplo de investigación a largo plazo. Casi un contraargumento, decir, casi me das a razón falando de farmacéuticas. Eu tampouco, moi abstracto este debate porque non falou ningún de financiamento privado, pero en todo caso iso, público e en favor das maiorías sociais, que é o que deberían falar eles, pero non o fan. Bueno, ahora dirásme que está mellor o programa da Liga Estudantil, claro. Sí, home, claro, evidentemente, temos moitísimas máis propostas e, bueno, tampouco vou facer aquí proselitismo. Pero máis completo, a ver. Sí, xa que che dou oportunidade, podes dicilo. Por todas as bandas, temos primeiro unha liña de discursión moitísimo máis clara, pulamos por unha universidade, os lemas de sempre, galega, antipatriarcal, pública, e para as clases traballadoras. E despois temos propostas moitísimo máis concretas en base a programas de residencias, en base a programas de mobilidade. Bueno, aí supoño que votades en falta moitas cousas, non? Nas propostas pro estudantado, non? O mellor é porque o voso voto é o que menos pesa, malia ser o colectivo máis numeroso, non? Que é unha referencia, bueno, unha exixencia que se le va pedindo desde hai anos, non? De que sexa verdadeiramente democrática, que non o é. Se o noso voto non vale igual cos dos demais, de democrático non ten nada. Iso tamén creo que compartimos esa mesma exixencia nos nosos programas, que a ver se algún día chega a ser cumplida. Somos un 80% da comunidade universitaria e temos pouco máis do 30% de representatividade. Entón, tamén, claro, moitas veces nestes debates caese non teñen unha man atada á espalda, entón vanse ter que someter a Xunta. Non vin que ningún propuxera, por exemplo, derrogar inmediatamente a normativa de permanencia que temos na USC, que é cousa única exclusivamente do USC, e como normativa de permanencia tan sangrante para o estudantado, só existe na USC. Poderían chegar, derrogala e facilitarnos moito a vida aos estudantes, porque precisamente fomos os estudantes quen nos opuxemos completamente á normativa de permanencia, pero ademais de forma moi contundente, e como non contamos nada nesta comunidade universitaria, como a universidade o teñen en título de propiedade os profesores e catedráticos, esa normativa de permanencia aprobouse igual e seguimosla sufrindo. De acordo, Carlos e Antonio. Vexo difícil non que derroguen inmediatamente a normativa porque conleve. Eu, para min, que é un pouco como cando o goberno sube os impostos, xa que cando están subidos non nos imos a baixar. En moitos puntos da normativa
aínda que veñan detrás, eu creo que se van a aproveitar da situación e non van a tocar nada. Por iso, ao mellor algo pesimista nese sentido, pero eu creo que referente a iso non o van a tocar. A ver, Antonio. Yo creo que me voy a quedar en un punto medio, digamos. Estoy de acuerdo en que es cierto que probablemente los estudiantes estamos infrarrepresentados totalmente. Somos la gran mayoría de la universidad y no tenemos un poder realmente efectivo para decidir. Pero bueno, hay que tener cuidado de todas formas. Tampoco sé cómo son vuestras propuestas exactamente, pero darle todo el poder de decisión al estudiante, no sé hasta qué punto, como estudiantes, estamos preparados para ejercer este poder, sinceramente. Porque creo, y me incluyo yo mismo, muchas veces no estamos informados de cómo funciona todo, de cómo hacerlo, y podría llegar a ser incluso, no sé, peligroso, pero bueno. Teño compañeiros no claustro que están máis informados do que pasa na USC que calquer catedrático de calquer facultade. Pero a lo mejor, las pero... 80 o 90 personas que están en su clase no están tan informados como esos representantes. Entonces igual lo que estamos haciendo es llevar a una élite de estudiantes que sí lo están, frente a gente que o no está informada o directamente le da igual o le gustaría informarse pero no puede. No sé hasta qué punto... Cando un estudante chega, eleito e representante despois, como pode ser nun órgano tan importante como o claustro, eu creo que xa solo el mesmo debe asumir esa responsabilidade con certa madurez e incluso deben os seus compañeros que votaron ter esa madurez de elixir a esa persoa. Eso, claro. Deberían, pero por lo menos en el caso de políticas creo que estarás de acuerdo que muchas veces se vota. Voy a votar a mi amigo, ay, que se presenta esto, que no sé qué es, esto del claustro, a ver de qué va, yo lo voy a votar porque me hace gracia. Entonces, claro. Temos que ser nos encargados de socializar as ideas e a información que sae do claustro. Evidentemente, por eso digo que no sé si estaremos preparados. Non é cuestión de darlle todo o poder. Estarlo, sí. Non é darlle cuestión de todo o poder, é simplemente cando ti aprobas unha normativa de permanencia como a que temos, si un caso completamente abstracto que non se deu, por desgracia. Se o 80% do estudantado vota en contra desa medida, a normativa non se aproba. Creo que un 80% do estudantado é unha proporción bastante alta como para que sexamos maduros. Estoy totalmente de acuerdo en que sí que está infrarrepresentado totalmente al estudiante, pero ya digo, cuidado con eso porque... Bueno, e falando do estudantado, botades en falta tamén propostas dirixidas aos alumnos da USC, entre as que están facendo os reitores. Unha, por exemplo, os reitorables. Unha da que máis se falou, axudar os estudantes a atopar emprego. Bueno, isto soa moi ben, o que pasa é que tamén parece un pouco abstracto, non? O que estábamos falando. Leyendo los programas, sobre todo, además, son propuestas directas hacia el estudiante, lo que se ven son declaraciones de intenciones o cosas muy bonitas que, sinceramente, no creo que o no están en la mano del rector ni de la propia universidad, o vale, decir esa frase puede quedar muy bien, pero ¿qué se va a hacer? ¿Cuál es la propuesta concreta? Queda ben, pero é moi difícil de cumplir. Claro. Pero cousas concretas que vos botedes en falta, propostas que fagan os reitorables, que vos necesitades pro voso día a día na USC. Cambio do regulamento nas residencias... En que sentido? Que os estudantes teñan máis decisión sobre as súas propias residencias e que se aproveiten nos edificios da USC que os hai para facer residencias públicas, como pode ser o Hospital de Galeras, por exemplo, que está ali esperando a ser destruído para facer máis e máis pisos, pois podría ser perfectamente unha medida e habilitar iso para facer unha residencia pública, por exemplo. Por exemplo. Un tema de pagamento, pois cambio crear unha cuarta oportunidade de pagamento da matrícula que non está ora en tempo de dificultades, pois sí que se notase para os estudantes que non teñen os medios, pois poder... Dividir en 4, queres dicir? E agora é? En 3. En 3. Sí, por iso, creo que tamén é unha das réplicas que se leva levando moito tempo a reitoría, creo que non custa nada dar esa oportunidade ás familias que non poidan asumir o custo de ter un fillo estudando fora. Bueno, eso parece algo bastante fácilmente asumible, non? Sí, sería algo bastante sencillo y seguramente una de las medidas más importantes. Y luego 1000 cosas más, la verdad. Por exemplo, algunha máis? Digo, por se toma algún... Al azar, se non son os reitorables, algún dos profesores que os apoyan, que vayan tomando nota, ¿no? Los horarios de bibliotecas, por ejemplo, que es un tema que también tiene bastante debate, ¿no? Que pueda haber alguna biblioteca abierta por la noche, por ejemplo, que es algo que... y evitar que haya facultades que tengan que abrir y no están preparadas realmente para
para que la gente pueda estudiar. Pues a lo mejor mejorar el sistema de bibliotecas y de aulas de estudio sería también otra buena medida. Tampouco parece tan difícil. No, no caso das bibliotecas costounos, pero ao final, despois de pecharnos 3 veces, máis dun mes cada vez en historia, conseguimos negociar, bueno, despois de facerlle uns crachos de Casares, algún que outro. Algún vídeo cantando en YouTube. Bueno, estades dispostos entón, non, a seguir activos, mobilizándovos, entón, co vindeiro rector, quero decir. Claro, non estar disposto, cando che están expulsando os compañeiros da universidade, pois non che queda máis remedio, ou cando a normativa de permanencia che obliga a matricularte das asignaturas do curso anterior, cando os horarios son incompatibles e estás obligado a estar en 2 sitios á vez e nos 2 tes que firmar, pero despois para poder pedirlle unha bolsa ao ministerio teño que ter un número de créditos completo, é dicir, pois quen non se moviliza así? A min o raro pareceme que sexa o contrario. O de vender un pouco de vámonos a mobilizar, saco que entre León. Vamos a dar un tempo, non? A ver, non o vexo tal que así, non? Pero si non hai tanta movilización, non quero decir que ahora nos volvamos pasivos e que tal, pero si de verdadeiramente se negocian os temas nunha mesa, como pode ser o órgano do claustro, e se levan adiante propostas e se respetan os postulados que ten toda a comunidade universitaria, máis que movilización serían chamamentos de atención por se hai algo. Que pasa cando che tocan xa onde non poden xa máis tocar? Porque claro, a xente salta, e saltan con movilizacións que saen á rúa. Esperemos que, non quero decir que se chega a chegar a unha actitude pasiva, pero bueno, cando a actividade social baixa nos enfrontamentos é que algo vai tirando ben, non? A mellor. Claro. Antonio, ti sobre as movilizacións do estudantado, que pensas? Pues un poco de acuerdo también con él, habrá que esperar a ver qué hace, no podemos ahora ya, sin saber si va a cumplir el programa o qué va a hacer exactamente, salir a la calle a protestar y a gritar, quiero decir. La movilización, digo yo, que tendrá que tener un objetivo, movilizarse por movilizarse y salir a gritar porque sí, incluso hace perder un poco el sentido de la movilización en general, por lo tanto, un poco eso, esperar a ver qué pasa y ya se irá viendo, bueno, como... A mí non creo que se fixera iso de salir a berrar por berrar, pero bueno, eu creo que si o programa vai como levan encamiñado, é dicir, si obvian cousas como as que estamos dicindo aquí, como eso, normativa de permanencia, etcétera, etcétera, vai saber que mobilizar, é dicir, tampouco vamos a pensar que vai vir aquí ningún salvador da Universidade Pública a rexarnos as cousas de repente con estes programas que están tendo. Quer decir, que se propuxeran algo ainda podíamos tal, pero están obviando moitísimas reivindicacións históricas do estudantado que non van a levar adiante. Bueno, estas últimas que saían, que son cousas prácticas, pero que a mí me parecen moi importantes, pois, o que eu decía, tampouco son tan difíciles de incorporar, non, os programas. Dá má sensación de que non é moito pedir. Quizáis a túa das residencias pois é un pouco máis complicada, non, pero pode ser a máis. Eu creo que eso, propostas concretas que dependan da USC non son nada ambiciosas, o sea, son moi sinxelas. E despois, é que se non se poñen a negociar moi a alza a taxa de reposición, por exemplo, pois non tería ningún sentido este goberno, sería o continuismo que se lles espera. Se non son capaces de cooperar en vez de competir co resto das universidades galegas, pois sería o mesmo. É dicir, moitísimas cousas que non están sacando adiante e que non hai visos de que vayan facer. Bueno, non sei se antes falábamos do desinterese tamén de parte do estudantado, dunha gran parte do estudantado. Imagino que a participación nas eleccións non será moi alta, nunca o é, pero vimos de asistir ás eleccións na Universidade de Vigo, onde a participación foi baixísima, non? Menos dun 9% de participación é unha cousa que chama moito a atención, non? Mais do dobre de papeletas en branco que de apoios ao reitor, non? Bueno, agardemos aquí unha mellor xornada electoral, non? Bueno, eu pidevos para rematar unha última mensaxe, supoño que tamén incidindo na importancia que teñen tamén participar nestas eleccións, non? Na importancia de que a xente tamén se movilice. Imagino que iredes por aí, ou por o que queirades, ou mensaxe directa aos reitorables, o que queirades vos. A ver, Iván, a túa. Personalmente, estando como están as cousas ou como se ven as cousas actualmente, que houbera, e isto é unha postura completamente personal, non ten
relación casi coa miña organización, que houvese máis votos nulos ou en branco de cara ao reitor, sería unha cousa moi positiva. Se pudera haber non de cara ao claustro, non? 21.000 votos en branco de cara ao reitor, pois a mí parecería moi positivo. Despois de cara ao claustro, pois o estudantado lóxicamente está completamente desmobilizado, pero porque a súa voz non conta. Entón, cando eu vou votar e o meu voto conta, pois non sei, digo, máis ou menos 10 veces menos que o dun catedrático, lóxicamente non vou interesar por esas eleccións. Pero, bueno, intentaremos socializar toda... Ti eres candidato, ademais, ao claustro. Sí, sí. O sea, que andes tamén facendo a túa particular campaña electoral, non? Bueno, é dicir, a campaña electoral máis ben é filtrar un discurso, poder dar un discurso, poder leválo adiante e sobre todo obter información e poder socializar toda a información que se obtén no claustro aos teus compañeiros, porque representatividade non tes, o máximo que, o sea, o noso lema é moi representativo disto, a nosa voz onde máis lles doe, a nosa voz, efectivamente, nunca o noso voto, porque o noso voto non lles doe, e vamos a intentar que polo menos lles doe a nosa voz. A ver, Antonio, a túa mensaxe para rematar. Bueno, yo no voy a decir si será mejor votos nulos o 20.000 votos en blanco, no sé, porque precisamente creo que, bueno, un poco la democracia va sobre que cada uno vote lo que quiera. Lo que sí me gustaría es que haya participación, evidentemente que se elija a alguien con un 10% menos de los votos, pues bastante triste y no dice nada bueno. Y bueno, creo que es un poco también labor nuestra hacer, ¿no? Que la gente sí que se interese cada vez más por estos temas, que no pasen, que no les dé igual lo que pasa. Mucha gente no sabe ni quién es el rector actual y desde luego no sabe quiénes son los futuros candidatos, entonces deberíamos intentar que la gente sí se muestre más interés por todos estos temas y ojalá haya participación, aunque sinceramente lo dudo. A ver, Carlos. Eu, como casi politólogo, cando unha persoa é elixida por un mínimo de votos ou casi que se non chega, se non pasa dun 10%, pois para mí non é moi lexítimo, non? Se o resto da comunidade universitaria non o elixe ou non o coñece, de legitimidade tampouco. Eu, pois, tampouco, é o que decía un pouco Antonio, non? Libremente quen queira votar. Eu creo que o noso papel está na representación do estudantado, que é onde de verdade temos a nosa presencia, máis que no que poida decir un reitor, que como decíamos ao primeiro, poidan decir moito nos seus programas, pero se finalmente non o cumpren, de nada nos serve, non? E antes de levar un varapau, pois centrarnos nos nosos problemas, defender os nosos dereitos, para, polo menos, preservalos. Bueno, pois espero que o reitorables ou alguén do seu equipo pois tomara nota, non, das vosas reflexións, as vosas aportacións e as vosas reivindicacións, porque saíron cosas moi interesantes, aínda que quedaron outras sen tocar. Bueno, veremos que pasan esas eleccións, nos seguiremos tamén facendo o que poidamos para falar tamén do que está pasando na universidade. Moitísimas grazas aos tres por acompañarnos, a Carlos, Antonio e a Iván. Foi un auténtico placer tervos por aquí e xa quedades fichados, así que teredes que volver. Bueno, grazas aos tres, grazas a todos por acompañarnos un día máis. Mañá volvemos aos temas de sempre, a analizar a actualidade política. Falaremos tamén no tempo da entrevista dos xoves co alcalde de Santiago, con Ángel Currás. A todos grazas un día máis por estaren aí. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.